Pouco ambiente esta mañá na Praza de Abastos de Ribeira, a pesar de tratarse do último día do ano, o feito de coincidir en luns fixo escasear marisco e peixe. Foron moitos os que adiantaron as compras a fin de semana, especialmente o sábado. Bueno, hoxe está un pouco parada, porque a xente, eu penso que consumeu o sábado, vendeuse moi ben, e eu penso que o teñen todo xa nas súas casas. Pero bueno, sempre ven alguén de última hora, pois que pica algo. Tampouco hai moito material para vender, porque o sábado e o domingo, sabes, quitando 2 ou 3 mariñeiros que foron a faenar, do resto non traballou nadie. Ainda así, os que preferiron agardar ata a última hora puideron atopar centola, cigala, nécora ou ameixa a prezos ben asequibles. Sobre todo a cigala e o centolo, é o que máis levan. Non, o precio está igual que o sábado, O precio baixará ahora a partir de miércoles, penso eu, a partir de enero. O que pasa é que, claro, hai certos produtos como a nécora que despois non podemos traballala, que entra en veda o día de Reyes. Unha das opcións máis demandadas é o conxelado co langostino como auténtico rei, posto que non varía de prezo con respecto ao resto do ano. Mais hoxe, ao non haber moito peixe ou moito marisco, sempre tiran un poquinho máis por aquí polo congelado. E, bueno, vamos indo, vamos vendendo e, ben, sí que se note. O langostino vieira. Eses son os produtos que máis están vendendo. Para completar o menú hai quen se decanta polo peixe, lubina ou rodaballo sobre todo, aínda que este ano anda algo máis escaso. No que respecta a carne, o cordeiro e o polo son os máis demandados. O lubina, rodaballo, peixe así, bo peixe fino. Os polos da casa e os cordeiros bateron un récord. O cordeiro, se durante o ano anda a 10 euros ou así, agora vai a 15 ou así. Pero despois o resto, os polos a 10 euros todo o ano e seguironse vendendo a 10 euros. O que non pode faltar na mesa esta noite son as uvas, con ou sen pepita. Hoxe tuven que pedir máis uva porque non nos chega nada. Está igual a 4 euros como a tiña e 4... Sí, tiña sin pepita, que me vai a vir agora máis, a 5. En postos como este de Ribeira tiveron que encargar máis ante a alta demanda porque non hai quen se resigne a darlle a benvida ao ano novo sen as 12 uvas da sorte.